Esta sesión de biodanza tivo esta tarde un significado benéfico a favor da actividade do colectivo Mellorando. Esta tarde deu arranque deste orixinal xeito a campaña solidaria para reunir fondos e poder financiar a actividade deste colectivo, que trata de prestar apoio a coidadores de persoas maiores ou con demencias a través de distintas prácticas e de balde. A clase de biodanza serviu para facer doazóns libres para esta causa no día no que tamén comeza o Mercadiño Solidario, no número 19 da Rúa Comercio de Ica o xoves. En que traballa o Grupo Mellorando, para quen non o coñeza aínda? Sí, bueno, o Grupo Mellorando é un grupo de persoas que nos reunimos unha vez á semana para intercambiar impresións, falamos, dámonos conta de que todos temos os mesmos problemas, as mesmas necesidades, bueno, pois pasámoslo ben durante unha hora e media. Pode vir calquera, ademais isto é gratis, por eso se financia con mercadillo, e con lotería, e hoxe con esta actividade de biodanza, entón pode vir calquera persona, non hai ningún compromiso, pode vir quen queira e cando queira. Fundamental é o que dicía Eva, de compartir unhas con outras, experiencias que unhas xa as pasou, a outra estás pasando agora, entón axúdache moito sentirte comprendida e que che den alguna explicación de por que pasan as cousas, de como poden ir evolucionando, entón xa te vas como adaptando máis. Entón, facemos tamén expresión das emocións, xestión emocional, pois falando unha ca outra para que poidan tamén permitirse e aquí derrumbarse, que nas súas familias así non se permiten, sempre estamos coidando. E tamén facemos exercicio físico. Ayuda Mellorando a mejorar muchas cosas. A mí, por ejemplo, me ayuda bastante en que, bueno, desde que yo llegué aquí te puedo decir que ando siempre, ahora no estoy. De personas mayores, te da más cariño, más carisma, tú acercarte con más amor, dedicarle más amor, darle más amor. Tú, qué sé yo, cariñosamente así, a mí me fue muy bien, porque a mí se me murió una señora que yo cuidé y esto me ayudó bastante, en donde yo me podía relacionar con la persona, desahogar lo que sentía, también me ayudaba, me relajaba bastante, ¿sabes? Me vi en un término muy bajo y esto me ayudó bastante a conseguir la simpatía y eso, que me quedé bien fastidiada. A veces yo me sentía estresada y pensaba que, pero venía aquí y cuando cogía la biodanza y eso y tal, me iba nuevecita a casa y al otro día a 100. Yo te lo puedo decir porque lo viví. Nas vindeiras datas, novas iniciativas como talleres de manualidades e escritura, e pros que queiran colaborar doutra maneira, tamén están á venda participacións de lotaría. Eu animo a moita xente que nos está axudando a traer cousas e outras van levando, entón é unha maneira de non consumir, senón de intercambiar cousas. E a lotería de Nadal está sendo un éxito, xa vendemos non sei cantísimos talonarios porque eu teño a intuición de que vai tocar. E entón xa me dicían, estás repartindo sorte polo pobo, porque eu vou camiñando, levo a lotería sempre. E que veñan eso, as actividades que haxa, e o que máis animo é que veñan a probar o Grupo Mellorando se lles gusta, se lles axuda a mellorar algo.